En pleno ambiente festivo na cidade, este Valencia non falla. A súa candidatura ao título suma enteiros a cada xornada que pasa. Incluso, os que antes eran discutidos, convertéronse en indiscutibles. Este é o caso de Aimar, a fichaxe máis cara na historia do clube que está empezando a conquistar Mestalla. Coa súa visión de xogo, gañan os compañeiros e gaña o Valencia. Esperando un erro está o Real Madrid, que afronta o sábado o clásico fronte ao Barcelona. Os brancos atoparon no Villarreal o medicamento perfecto para recuperarse do golpe copeiro. Outros como a Raúl non necesitan axuda. El suma e segue. O Barcelona, pola súa parte, chega ao gran duelo situado a 7 puntos do Valencia. É dicir, logo de perder contra o Betis, non pode permitirse máis erros. Bastou con que un rapaz de 20 anos, Dani, lanzara o reto de que estaba disposto a enfrontarse contra toda a defensa do Barcelona. Dani marcou 2 goles e acabou desquiciando o resto do equipo. A xornada caracterizouse pola cantidade e calidade dos goles, sobre todo nas xogadas a balón parado, como esta de Lucas, que colaborou na victoria fronte ao Athletic e achega o Español aos postos europeos. Ou como esta de Paco Soler, que pechou a goleada do Mallorca ante o Osasuna e lle permite escapar dos postos de descenso. Esta outra de Marioni, que lle abriu o Tenerife o camiño da victoria ante a Real Sociedade nun dramático encontro pola permanencia. Pero para goles espectaculares, os 3 que se viron na Rosaleda entre o Málaga e o Zaragoza. O primeiro foi de Gerardo, cun remate acrobático. Logo seguiu este do holandés Musampa nunha acción individual. O festival clausurou na Cuña con este durísimo disparo. A anécdota viviuse no insular, onde As Palmas respirou coa súa victoria ante o Alavés por 2-1. A suspensión de Nacho González polo asunto dos pasaportes falsos deulle a titularidade a Zicovic, que se lesionou nun ombreiro. O canteirán Orlando Quintana debutou en Primeira División e os canarios quedáronse cos puntos.